fixei unha proposta que en todo caso se podría pedir, pero claro, facer unha sede no grave, ter unha sede nova, a razón de que estén cambados, porque ali xa hai unha certa estrutura que se pode aproveitar para este tipo de asociacións. Constituir aquí unha nova sede con toda unha nova estrutura, iso se vai suponer os custos de funcionamento seguro. E se estamos a falar de que podemos aforrar unhas cuotas e posiblemente non se estipulen cuotas porque o funcionamento será coa estrutura existente e camados na, nos anés, pois en todo caso eso pois, é unha cuestión que se pode trasladar. Aí ven, do mismo xeito que se ponen de acordo para a maioría das votacións que fan, que xa aparecen no mismo grupo, pois pode invitar aquí ao Partido Popular a que apoie esta emenda, porque os que ten a maioría nos anés son eles e non somos nós, e que nós fora, pois posiblemente esta proposta iría. Sí. Sí. Sí, esto non só a palabra. Sí, sí, sí. Eu non sei se pleno tras pleno vostedes se dedica a faltarme o respeto. Pois penso que calquera dos grupos políticos que estamos aquí nos diferenciamos moi ben un dos outros. Alguns non sei, pero creo que as diferencias entre o Partido Popular e a Alternativa Mega son máis que claras e sobradamente coñecidas por todos. Outros non sei se perderon ese color do que falaban antes, se perderon a ideoloxía e se perderon os principios. Polo menos o respeto para min sí que perderon. Moi ben, moitas gracias. Señor Mascato, pide a palabra. Por unha única razón, como representante do Concello de Grove xunto co señor Pérez e o señor Cacabelos na Mancomunidade de Solnés, eu creo que a proposta que podo comprender en razóns de política localista, creo que é absolutamente fora de lugar pola razón, porque os custes que incrementaría a este obxecto, a proposta de Real Pola Grove, serían insoportables, e non só eso. Non temos, e hai que reconocerlo, infraestructura no Grove, nin logística de espacios, nin de personal para semejante decisión. Por tanto, eu creo que queda moi ben facer ese tipo de propostas, pero é absolutamente viable, como vostedes saben, señor Felipe. Ben, por alusión, se me permite contestar, sí. Señora Felipe. Gracias, señor Mascato, gracias, señor alcalde. Pois eu non sei se a política de vostedes é a política da resignación, porque estando gobernando como está na Xunta, tanto venerar, está vostede na Mancomunidade como Partido Socialista, por que non loitar por conseguir que se xestione e que sacade para o Grove unha infraestructura así, que aínda co que temos tamén se podería habilitar? Pero por que non unha nova? Nos quedámonos así, como están cambados e xa encambados, porque vamos a loitar para o Grove? Pois se os meus partidos políticos estuveran gobernando como están, tanto en Galicia como en Madrid, eu penso que de todo punto responsable e de todo punto, si fora de lugar, quedase así e non loitar por infraestructuras para o Grove, como pode ser esta, e sin ningún ánimo de ser populista. Esa é a xestión política, loitar polo que non se ten, non escudarse que como están cambados, pois xa están cambados. Pois eu quero que estén ao Grove, e vostedes teñen a obriga de pelexar por esta infraestructura e por moitas outras para o Grove. Correspóndelle porque están no goberno. Sin que me tome a malo de populista, que non é intencionadamente faltón, moito menos, decirle que, como sabe, os servizos mancomunados deben ser exactamente eso, mancomunados, e deben estar o máis centralizados posibles, e sobre todo teñen que ser baratos para uso público. O que a proposta vostede defende en si mesma é encarecer o servicio, así de claro. Por tanto, non estamos mancomunando servicios para encarecelos, estamos mancomunando servicios para que sexan máis baratos e máis rentables para a población. É simplemente iso. Si, non se xestiona que o financiamento non se xa dos propios concellos, claro que sí que claro, pero se o financiamento pode ser de outras entidades, eu non vexo donde está esos cantos, van ser outras cousas, non se van a ir. Ben, o que sí que recollemos é que este goberno vai a seguir traballando para traer infraestructuras ao Grove. Vamos a votar entonces o punto número 5, incorporación do Concello de Grove, Asociación Grupo de Desenvolvemento Rural dos Anés. Votos a favor. En contra, abstencións. Si se recolle esa proposta, me vote a favor, se non é abstención. Creo que non leva, entonces, pues abstención.